Moi boas, mister, que tal, como estamos? Resultado ao final negativo para nós, pero que seguimos máis vivos que nunca, con un 0-1 todo pode pasar. Como analizas ti este encontro? Boas tardes. Que as áreas mandan no fútbol. Eles teñen 2, nós temos 8, hai que marcar. Fálame un pouquiño de como viches ti todo o encontro, analízamo por general. Bueno, creo que foi prácticamente todo o encontro igual hasta o gol deles, que aí sí que xogamos un pouco máis precipitados, pero bueno, fixemos un moi bo partido. As áreas mandan, creo que minimizamos o Arteixo ao mínimo, prácticamente non fixeron moi poucas cousas, hai que marcar os goles, é unha mágoa, pero estamos vivos. Creo que se somos capaces de poñernos por diante no seu campo, a eliminatoria vai cambiar por completo. Necesitamos ese punto de suerte, ese punto de confianza, estamos moi vivos. Se somos capaces de meter un gol, estamos vivos. O Estrense é un equipo que leva demostrando durante toda a tempada que sobrepoñerse aos resultados, sobrepoñerse aos momentos negativos, e vese que nas últimas xornadas entrou en play-off e mantúvose aí, hasta incluso perdeuse o penúltimo encontro. Pero saber como remontar. Un equipo xa veterano nos play-off, moitos dos xogadores, se non é polo club, xa en outros equipos xa pasaron por play-off. Ti crees que esa veteranía no encontro de volta será importante? Eu creo que vai ser importante xogar ben. O vamos facer. Vamos xogar un bo partido, vamos a facer as cousas ben, vamos a intentar estar finos como estivemos hoxe, e creo que se repetimos o partido de hoxe vamos a remontar. Hai que ter en conta que o Arteixo vai xogar mellor, e vai facer mellor partido seguro, segurísimo, porque ten moitas máis cousas da que a demostrou hoxe. Temos que estar moi ben, pero creo que esta é unha eliminatoria que psicológicamente hai que saber xogar. Aínda que nos vexamos lonxe por este 0-1, eu creo que somos capaces de poñernos por diante en Arteixo, estamos moi vivos. Xa para rematar, un encontro onde estuvo moitísima afición, as dúas gradas encheronse. Algún mensaxe para a afición? Grazas por ir, espero que estén orgullosos de nós a pesar da derrota. Caímos como eu creo que ten que caer un equipo cando cae, que é xogando, bueno, que sexa por isto, por mala sorte, por non ter esa eficacia de cara a portería, pero xenerando ocasións de gol, non renunciando a nada, volcándose desde o primeiro momento. De feito, é que o gol deles eu creo que tamén casa un pouco esa precipitación, que un saque rápido, que non temos nin que sacar rápido. Imos 0-0, non pasa nada. Sacamos rápido, ao final nos ven de volta, non gañamos ese duelo, nos meten gol. Moitas gracias. A vos.